E a continuación, Telegaita convídaos a que escachen de risa con Os Gallejos. Ao escoitar estas verbas, toda Galicia se xuntaba ao redor da televisión. Foron os reis do humor durante 2 décadas. Pero, quen eran realmente os gallejos? Pois coñecímonos nun programa de variedades. Querían un dúo cómico, pero nada do que lles levábamos funcionaba. Entón un día en vestiario, eu vestíme de paisano, Manuel puxo un disfrace de muller e de súpeto... Maxia. Auténtica maxia cómica. ¿Qué tal les va sexualmente hablando? Que en la cama, vamos, ¿qué tal? ¡Ay, na cama! Moi bien, moi bien, moi bien. Ao principio factos, pero ano pasado comprámoslo colchón. Que diferenza! Iso era porque a min faime dormir na artesa. Porque vai un rancho dunha preca! Non me busques, Maruja, que me cuentas! No. Eu beso a Maruja como unha homenaxe ás mulleres deste país, ás nosas nais, ás nosas irmás. Con Maruja? Pero usted mirou para ela. Pois este parece un home disfrazado, polo amor de Dios. O máis difícil, bregar cos lingüistas. Pero claro, cando chegamos ao número 1 de audiencia... O gallego non hai que aprendelo, cada un o fala como quere e punto. Queres dicir hola? Pois dis, hola. Oh, buenos días, amor de Dios. O éxito foi inmediato, pero como ocorre sempre co humor transgresor, tamén as críticas. Que sempre vai haber 4 amargados que te chamen machista, ou racista, ou homófobo, iso tiñámolo claro. Que se quer botar, oíche, José? Pero como vai votarse unha muller? Pero como vou ser eu machista, por Deus? O sea, as mulleres é o máis bonito que hai. Se non existiran as mulleres, desaparecería a metade da humanidade, penso. Arrasaban coas audiencias, tiñan cachés millonarios. Pero, cal era o segredo? Eu creo que era facer humor apolítico. ¿Pero usted está todo o qué? Acouga, Maruja, no caigas en su juego, no caigas en su juego. ¡Policía! ¡Hay una comunista en el pueblo! Vale, veña, xa está ben, De feito, temos actuado para todo tipo de políticos en distinción. Fraga, Feijóo, Cacharro, Baltar, o pai e o fillo. Eu sempre pensei que un país se define polo seu humor. E nós éramos o humor de Galicia. ¡Basta! Dios, no he visto nada igual. Par de retardados, joder. Homófobos, reaccionarios, degenerados, maltratadores... ¿Pero qué tipo de personas son ustedes? ¡Como los gallegos! Pero co novo século chegaron os problemas. A chegada da corrección política, roces persoais e o escándalo. Nunha gala de Luar, José foi gravado nos camerines con medio kilo de cocaína e unha Miss. Concretamente, Miss Vaca Ourense. Era Miss Lugo. Aínda hai clases. Criticados en Galicia, fixeron un último intento. Triunfar na televisión estatal. Non funcionou. Non entendían o noso humor. Faltalle ironía, retranca. Tras unha función calamitosa en Madrid, todo estoupa. José rebéntalle a Maruja o cráneo cun premio Mestre Mateo, despois de que esta lle metera polo cu 4 medallas Castelao. A separación semella definitiva. Ou poderían volver a xuntarse nun futuro? Non. Non volveríamos traballar xuntos xamais. Acabouse. Nunca. Que lle quede claro ao outro. Xamais na vida. Pero, e se chegara unha oferta millonaria?